Este proxecto de orzamentos do Estado está servindo para ver como o que son as necesidades que ten este país relacionadas coas competencias do Goberno do Estado non teñen o mínimo interés para os partidos que sosteñen o Goberno, tanto PSOE como Podemos. Así valorou hoxe Demetrio Gómez os orzamentos xerais do Estado. O responsable comarcal do Bloque Nacionalista Galego asegura que estes presupostos demostran a discriminación que está a sufrir Galicia por parte do Goberno central. Galiza diminúe os seus investimentos nun 11% con respecto aos orzamentos en vigor, que xa eran realmente malos, porque lembremos que eran os orzamentos de Rajoy e Montoro. Co obxectivo de que os orzamentos xerais do Estado dean resposta ás necesidades de Galicia para o ano 2021, o Bloque Nacionalista Galego presentou numerosas emendas ao borrador destes presupostos. Entre eles hai 3 referidas ao Concello de Poio. A primeira ten que ver coa protección sonora desta AP9. Creemos de vital importancia que se proceda a facer toda esta protección sonora para a mellora, primeiro, do descanso dos veciños e mellorar a convivencia. Nas emendas presentadas hoxe, o Bloque Nacionalista Galego lembra tamén outra demanda histórica do Concello de Poio, a recuperación patrimonial e medioambiental da illa de Tambo. Sabemos que o Ministerio vai cuantificar o valor da illa para, de alguna maneira, pois que o Concello faga frente ou ben un canon anual ou ben a unha aportación económica dese ben patrimonial, pero nós temos que poñer encima da mesa e vamos a poñer que eso ten que ter unha inversión bastante forte para poder poñer a illa en valor, é dicir, hai que recuperar os elementos que ten e hai que modificar a masa forestal que ten. Por último, os nacionalistas exixen ao Goberno do Estado a creación dunha senda peonil que una a Barca co Lourido. No ano 2005 se fixera tamén unha emenda aos orzamentos do Estado, se reservara unha partida para a elaboración do proxecto desta senda costeira. No ano 2015, cando o BNG perdeu a representación no Congreso, pois este proxecto quedou parado. Estas 3 emendas presentadas polo BNG suporían un investimento de 1.450.000 euros no Concello de Poio. Iso sí, polo de agora, o portavoz nacionalista no Congreso, Néstor Rego, anunciou hoxe a súa oposición aos orzamentos xerais do Estado para 2021.